Pero estás contento, Xubi Grinch. A xente odia o Nadal como... Está calao. Cala. Deixa de tocarme. Mirad unha cousa, a ver. pero vos como estas persoas tedes tamén algún despropósito para este ano 2023? É dicir, que se nos cae o Grinch Vas a querer tirar. No, Xubi. Xubi... Sabotaxe, non pode ser. É que Xubi Grinch non entraba en plano. E senón non se lle ve a Xubi Grinch. Bueno. Claro. A ver, Xa está. Eso, tedes algún despropósito para o ano 2023? É dicir, algo chungo, malo, que fagades, É que vamos pero a- que sigades facendo para dentro do próximo ano? vivir, tal como levo eu a miña vida en xeral. Esta resposta acaba de ser tristísima. Eu tengo a idea de destrozar o Nadal, así que os meus despropósitos cada ano Ostras. queren cumplirse máis a perfección. Eu ao mellor seguirei pagando... Compostela con Vigo, o sea, non ten nada que ver. O lucerio que hai en Vigo con Sí, Compostela. Vigo, o próximo objetivo. Claro. Prepárate, Abel Caballero. Es que vas por Santiago que non hai nada. O meu objetivo é seguir pagando o ximnasio e non ir. Que ben, pois son grandísimo despropósito. Sí, É un despropósito total. Estou moi descontento co meu propósito. Eu dicir que me vou organizar e vou seguir desorganizando. Todo. Ostras. A miña vida, os estudos, o traballo. Sempre digo, Ben, así me veña, gusta. vou a levar unha rutina, voume organizar este 2023, vou empezar co calendario ben preparado, ca miña axenda ben limpa. Mentira. Para que vou mentir? Xa directamente vou asumir que eso non vai a cambiar na miña vida e non pasa nada. Verdad, Belén? É que pode chegar a ser moi frustrante, é mellor non prometerse nada. Sí, é que isto Pero recórdame a un dos programas dos Meque Meque El de la- do primeira tempada, dos propósitos. Realmente creo que ningún dos Meque Meque cumpliu ningún propósito. No. Seguir respirando. No. Seguir respirando, sí. É o único despropósito. E con dificultade a veces, porque